O Concello de Caldas traballa xa na redacción do seu primeiro plan de mobilidade. O estudo pretende analizar os movementos do tráfico rodado na vila e a súa relación cos peóns. Tamén contempla estudar o volume de bicicletas ou patíns que empregan a cotío as vías da localidade. Vaise ter en conta todos os colectivos, quer dizer, tanto os partidos da oposición como as asociacións, como xente xoven, maior, comercio, hostelería, quer dizer, todos os colectivos van a estar presentes e van a ter a súa voz e a súa opinión para tratar de facer o plan de mobilidade pois o máis axeitado ao municipio de Caldas e que teña a maior durabilidade posible. Para iso lanzouse xa unha enquisa web a través de planmobilidade.com/caldas na que os veciños e usuarios da localidade poden aportar a súa opinión. Vai haber tamén enquisas a pé de rúa, unha asemblea aberta o vindeiro 16 de xaneiro e medicións de tráfico. O plan de mobilidade pretende ser útil para a vila durante os vindeiros 20 anos. Ten que ter unha visión estratégica, unha visión a longo prazo que permita que o que se pense hoxe se poida executar no futuro. Non ten que ser do xeito inmediato, pero sí un documento de máximos, un documento no que, de algún xeito, teñen que estar recollidas todas as intencións de mellora do transporte neste sentido multimodal. En definitiva, o plan busca a mellora do espazo público e, polo tanto, un incremento na calidade de vida das persoas. Para mellorar a calidade de vida é importante mellorar as condicións de circulación do peón, mellorar a calidade dos espazos públicos mediante unha humanización, cambiando a escala, introducindo máis árbores. Con todo isto redúcese as emisións, redúcense, que tamén é un dos datos que se vai obter durante o estudio, cal é o número de emisións que neste momento ten o Concello e como se podía reducir o número de emisións de carbono á atmósfera de cara ao futuro. Dende o Concello, con todo, salientan a complexidade que implica pensar nun proxecto de peonalización do casco urbano, tendo en conta que está atravesado por dúas estradas de gran fluxo. Así todo, insisten na necesidade de que a xente teña máis lugares polos que poder camiñar sen a presenza de vehículos.